vide, convido vos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido, a vos ver, ven que te reto, a te ver desde ti en ti. Todos os bebés son tú, e ningún como a ti. Todos os nenos son tú, e ningún como a ti. Todos os adolescentes son tú, e ningún como a ti. Todos os mozos son tú, e ningún como a ti. Todos os anciáns son tú, e ningún como ti. Todas as nais son eu, e todas, como min, saben que es único. Dis, ma, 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 e consegues 8 pasos seguidos sen axuda, cara a nós. Vesme, son a nai que te pariu, e coida facer o necesario porque avances. Que é o necesario? Asumir que me equivoco, e seguir investigando, como sempre, en min e máis contigo.